Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Mira que paisaje. Palei agora aquí en Quente, que iba a levarle un viño a un cliente, e xusto mandaron un mensaje aí á página web que teño un apartado de preguntas e respostas que cobro aí uns eurinos. Levaba xa tempo parada iso, pero mandoume aquí un tipo por os vídeos que fixeron esta semana de que tal Manuel Fernández que non teño razón, porque as empresas cada vez pagan menos. Bueno, as grandes cada vez van pagar menos tamén. Cada un ten a súa mentalidade, pero xa te teño dito que se eres camarero, colles un bar que hai 50.000 pechado. Se eres albañil non vais traballar por unha empresa albañil. Móntate autónomo que dá unha facilidade da hostia e por 50 euros xa podes traballar autónomo. E compras un carretillo que vale 60 euros que subiu, antes valía 40. Compras un carretillo a facer máis e a funcionar e traballas para ti e non dependes dunha empresa. Iso son as disculpas de sempre, pero botoume unha que foi boa, que me dixo, son camareros de sala, estou nun restaurante, quero estar en Madrid o tipo, estou nun restaurante e mándame facer unha tortilla, sendo jefe de sala, así xa é explotación, dice o tipo, iso é explotación, estou dicilo porque estás aí nun restaurante, e te mandan facer unha tortilla, e te razón, porque como a gente dice que tú eres jefe de sala e só teres que estar na sala, pero bueno, sin ir máis lexos, para simplificar que teño que marchar, vas ao Maldonado, que está avanzando todo moi rápido, a chavala que te está cobrando, ao mesmo tempo está collendo as patatas. A veces ainda vai montar a hamburguesa, a veces ainda vai co pinganillo a atender a xente que estaba fora no Macauto ese. E logo tú ainda de burro, ainda cois a bandexa e levala para a mesa. Tú xa faz a mitad do chollo, e a outra mitad fai a chavala. Pero bueno, está así montado o chollo. Pero ainda che vou puñer máis, vou te explicar mellor ainda. Tú ahora vas a unha gasolinera de Resol ou de Cesa, unha gasolinera na que pertenece a Resol mismo, porque cando é unha concesión, o que ten a gasolinera fai o que lle mandan os de arriba, como pasa en Torraos. Vas a Resol, antes o tipo, digo xo porque ainda parei onte aí nun emporriño de Resol, e o tipo antes só botaba gasoil, atende, só botaba gasoil, agora bota gasoil, cóbrache, repón o supermercado que ten supermercado a gasolinera. Tú non podes vender a gasolina no supermercado, pero a gasolinera pode vender de todo, fai o que quere. Ten pastelería, porque vende pasteles, bollería. Estaba ali dando a un pastel cunha pinza a un tipo. Ten pan, cocen pan. Ten pizzas, e coces pizzas, haxe pizza quente. O tipo que é, a ver, é gasolinero, é caixeiro, é reponedor, é pizzero, é panadeiro, é pastelero, e ainda me quedou atrás. E o tipo ainda fai cafés, e ten máquina de café ali, de pucillo e non de plástico, e fai cafés. O é camarero, que é ese tipo? Que contrato ten ese home? Explicáimo porque eu non o dou entendido. Despois, na gasolinera faise todo iso, despois, un tipo solo, que está un tipo solo e fai todo. Despois vas a un bar e tes un cubo de basura sin tapa, xa ven onde xa che jode 300 euros, ou así. Dice, isto non pode estar así, xa te joden. E despois vas a un sitio deses e miras que faise todo o contrario, hai de todo ali, o que bota gasoil pode cocer o pan, isto está se pondo moi, pero moi jodido, cuidado, pero grande, máis grande, o pequeno, máis pequeno. E máis, mirai, están sempre cos anuncios que non se pode vender alcohol, cando conduces non bebas. E ali noutra gasolinera, en Pontereas tamén na autovía, os palés de cerveza enfrente aos surtidores fora, non é que os teñan na tenda, xa, teñen fora os palés ao lado do surtidor, para cando vai a botar gasoil xa leves un brillo de cerveza, para que xa vai temazando no coche, e logo dicen que non se bebe en el coche. Así está o mundo montado, amigos. Pero aproveito para que compredes unha lixiña de galegos e galegas xente del mundo na página web, que a cousa está moi dura. E marcho a traballar, que isto vai se por moi jodido,